A pavimentación que revisten as 4 esquinas do vaso grande das piscinas municipais de Chantada repisaron, unha alteración que foi detectada polo Concello hai uns días e que comunicou á empresa que construíu as novas instalacións de baño municipais. Esta mañá, operarios da empresa Voces traballaban neste pequeno arranxo que, segundo nos comunicaron fontes municipais, así como o responsable da empresa, non afectan ao vaso da piscina, senón tan só o pavimento exterior anexo á mesma, chamado Teriquic. Operarios da empresa traballaban esta mañá no arranxo da zona. Como se ve, levantaron o Teriquic, recubrimento impermeable de cor verde. Nas 4 esquinas meteronlle ferro e hoxe dispuñanse a recubrilas de formigón para logo voltar a colocar unha nova capa de Teriquic. Tarefas que quedarán feitas nestes días. Por outra banda, a Brigada de Medio Ambiente do Concello empezará cos traballos de adecentamento e mellora das zonas verdes da piscina municipal a semana que ven. Unhas labores que darán comezo pola instalación de vallas metálicas arredor da zona de baño, un peche que se fai para separalas da zona verde, xa que esta última quedará aberta ao público para gozo e disfrute dos veciños durante todo o ano, pasando así a formar parte do paseo fluvial.